Ola, somos o Centro Xuvenil Abertal e presentamos o proxecto Outra Movida dentro do programa Xuventude da Deputación de Pontevedra. O noso proxecto trata de crear espazos para adolescentes e mozos e mozas da área de Vigo, ofrecendo alternativas de lecer saudable e creativo. Organizamos torneos, concertos, talleres, deportes, música ou cine, todo pensando para que a mocidade poida ser a protagonista. Queremos conseguir que a mocidade teña lugares onde compartir, crear comunidade, divertirse e coidar da súa saúde, en igualdade e diversidade. Se queres sumarte á movida, séguenos en Instagram en @cxabertal. Grazas á Deputación de Pontevedra por axudarnos a facer realidade este proxecto. Ola, somos o colectivo Espazo 16 e queremos presentarvos o Laboratorio da Paisaxe 2025, co apoio da Deputación de Pontevedra. O Laboratorio da Paisaxe é un proxecto coral a pequena escala que pon o foco no rural, que mira o territorio desde distintas disciplinas e que combina procesos participativos con ciencia cidadá. O noso obxectivo é que a sociedade participe na xestión da paisaxe, poñendo en valor o patrimonio natural e cultural da provincia de Pontevedra. Atopa máis información nas nosas redes sociais. Ola, que tal? Estamos aquí a Asociación Recreativo Cultural Marexada e vimos presentarvos o programa Centinelas da Auga da man do Plan Máis Xuventude da Deputación de Pontevedra. O noso proxecto, destinado á xente xove, consiste na realización de 5 rutas en caiaque e paddlesurf a vez que realizamos unha recollida do lixo topado neses espazos. As travesías serán feitas nas rías de Arousa e Pontevedra, nos encoros do Pontillón do Castro e de Eiras e polo río Tamuxe. O noso obxectivo neste programa é concienciar a xuventude de que se poden realizar actividades na contorna natural sen deixar á marxe a concienciación medioambiental. Se queredes saber máis, podedes seguirnos en @arcmarexada ou contactar con nosco. Grazas á Deputación de Pontevedra por facer este proxecto posible. Ola, somos Ceso Vigo e presentamos o proxecto Boeiro 1 dentro do Plan Máis Xuventude da Deputación de Pontevedra. O noso proxecto está realizado polos alumnos da Universidade de Vigo e basease no deseño e fabricación dun trimarán con hidrofoils de competición alimentado por enerxía solar. Queremos fomentar o uso de enerxías renovables dentro do mundo da navegación e dar un espazo para que a xente da comunidade universitaria poda desarrollar os seus coñecementos. Presentamos a cultura tradicional e inclusiva dentro do programa Máis Xuventude da Deputación de Pontevedra. O noso é para coñecer e representar a cultura galega. Queremos aprender E ser parte na nosa cultura. Si quieren nos buscan en las redes sociales como Ola, somos a Rosa Moza e presentamos o proxecto Semente de Futuro dentro do programa Máis Xuventude da Deputación de Pontevedra. Este proxecto fomenta entre a mocidade de Vilagarcía o cuidado cara ao medio ambiente e a contorna que habitan. Dotando a xuventude e infancias de ferramentas coas que disminuir a súa pegada de carbono, fomentar o interese na biodiversidade, fomentar o ocio en espacios naturais e o aire libre e incrementar o uso de transporte non contaminante. Todo isto cunha metodoloxía innovadora, na que se potencia sempre o traballo colaborativo para atopar solucións innovadoras. Se queres saber máis, busca a túa pegada verde nas nosas redes sociais. Ola, o meu nome é Pedro e son socio de Dan Pontevedra Asuntos. O noso proxecto consistiu en facer diferentes rutas coñecendo o patrimonio da nosa provincia. Visitamos lugares imprescindibles como os petrolíferos de Mongor e Salcedo
os hórreos de Combarro, o Pazo de Orizán e chegamos hasta a Garda. O obxectivo foi coñecer o noso patrimonio, historia, cultura e as nosas tradicións, vinculado á práctica de actividade física na contorna para ter unha boa vida saudável. Se queres saber máis, séguenos nas nosas redes sociais e contacta connosco. Grazas a la Diputación de Pontevedra por axudar a facer realidade este proxecto. Ola, somos Marta e Eli da Asociación Nos Mesmas e vimos a presentar o noso proxecto Somos Hype, Mocidade LGTBIQ+, que brilla, loita e transforma, que está dentro do programa Mais Xuventude da Deputación de Pontevedra. O programa Somos Hype é un espazo seguro para a mocidade LGTBI, onde traballamos o autocuidado, a saúde emocional e inclusión a través de obradoiros e actividades que pretenden ser creativas e divertidas para entreternos xuntes. No que levamos do proxecto, xa realizamos un curso de costura, un obradoiro de circo e moitas máis actividades como encontros de mocidade e encontros tamén sexolóxicos. Aínda nos queda algunha actividade máis por facer no que queda de mes. Para min, Hype significa atopar xente como a min, sentirme acompañada, compartir inquedanzas, coidarnos entre todos e atopar referentes positivos nos que visibilizarnos. Bueno, así que nada, se ti tamén queres ser Hype, búscanos en redes ou contáctanos da forma que prefiras. Grazas á Deputación de Pontevedra por facer posible este proxecto. Ola, somos a Banda de Música Municipal de Silleda e presentamos o noso proxecto Campamento Musical de Verán, dentro do programa Mais Xuventude da Deputación de Pontevedra. O noso proxecto é un campamento musical para nenos e nenas de entre 7 e 16 anos, no que realizan clases colectivas de instrumento, ensaios da banda infantil e juvenil, concertos, ademais de actividades lúdicas como unhas olimpiadas musicais, o Silleda Fest e talleres de batucado. Con este proxecto queremos conseguir que os nenos e nenas sociabilicen, se divirtan, empaticen, compartan e aprendan a traballar en equipo. Todo iso a través da música. Se queres saber máis, síguenos nas nosas redes sociais. Grazas á Deputación de Pontevedra por axudarnos a facer realidade este proxecto. Moi boas tardes a todos, todas e todes, agradecer á Deputación esta invitación para disfrutar do resto de proxectos e sobre todo a súa colaboración no noso Campamento Juvenil Ocupémonos, dentro do programa Mais Xuventude. O noso proxecto é un campamento para persoas adultas de 18 a 35 anos que, como podedes ver, busca fomentar actividades creativas, deportivas e saudables, xa que somos conscientes de que cada vez temos menos tempo para levar uns hábitos convenientes ou inclusive relacionarnos con persoas de corpo presente, así como para cultivar as nosas habilidades e aficións, máis alo das redes sociais e trebellos electrónicos. Coidamos que xa dende o ano pasado conseguimos o noso obxectivo, xa que moitas das persoas continuaron este ano e, sobre todo, estiveron en contacto durante o período entre medias, favorecendo esa rede de apoio que buscábamos. E por iso agradecemos á Deputación de Pontevedra a axuda para facer realidade este proxecto. Boas, nós pertencemos á Asociación sen ánimo de lucro Xuntanza Xuvenil e presentamos o proxecto Xugando a Camisola, dentro do programa Mais Xuventude. Ofrecemos á mocidade entre os 18 e os 35 anos diversas actividades deportivas de balde para que a práctica das mesmas non fora un privilexio das clases podentes. Aquí ensinamos unha pequena mostra do que facemos. O obxectivo é rematar coa obesidade e o sedentarismo, pois, segundo diversos informes médicos, isto está a ser unha epidemia que remata cun envellecemento prematuro da poboación moza. Así que debemos agradecer á Deputación de Pontevedra estes corpos saudables.